modalidade da música pop. Por tanto, debemos saber que é a música pop. Viaxemos ao pasado. Aló polo ano 1926, en Estados Unidos, escoitábase moito popular music, que significa música popular. O jazz, o blues, o swing e o folk, este é un fragmento de swing. Fixádenos, no ano 1965 producíronse dos importantes avances técnicos no mundo da música: o micrófono dinámico, máis avanzado e perfeccionado, e a guitarra eléctrica. Foi o inicio do rock and roll. Elvis Presley foi considerado o rei do rock. O nacemento da música pop chega a comezos dos anos 60. Frente aos ritmos rápidos do rock, chegan ritmos máis suaves e lixeiros. Letras fáciles e pegadizas que tratan de temas amorosos, de relacións persoais e de como pasalo ben. As cancións pop e a abreviatura de popular son moi populares porque gustan a moita xente. A música pop adoita estrellarse a través destes instrumentos: o teclado, a guitarra eléctrica, a batería, o baixo e o cantante. A maioría das veces, o pop mestúrase con outros xéneros, co rock and roll, co folk, co blues e co funk, e con outros instrumentos. Nos anos 60 e 70, o grupo británico do Reino Unido, Beatles, revolucionou o mundo da música pop e rock. Los artistas pop acadaron un enorme éxito de ventas de discos. A cantante norteamericana Madonna. O cantante tamén norteamericano Michael Jackson, o rei do pop. Vender moitos discos, ter millóns de fans ou ser moi popular non gusta a todo o mundo. Hai quen pensa que se unha canción gusta a todos, non pode ser unha boa canción. Por ese motivo, a partir do ano 1960, en Europa e Estados Unidos, comezou a soar, ao mesmo tempo que o pop, un tipo de música máis lenta, considerada máis culta e intelectual, a música indie. Indie refírese a independente, alternativo e diferente. Non é música para millóns de fans, senón que presumen ser un grupo minoritario e exclusivo duns cantos privilexiados que gostan de diferenciarse das masas. No ano 1964, en Nova York, xurdiu un estilo de pintura denominado o pop art. O pintor Andy Warhol quixo facer popular a pintura. Pintaba cadros de obxectos da vida cotiá,
ou de artistas coñecidos xogando cos cores para que gustasen moitas persoas. Andy Warhol creou un grupo musical de Rebel Thunderstorm. Non cantaba, pero era o que dirixía o grupo. No ano 1964 publicou o disco de Velvet Underground. A portada do disco é este famoso plátano, un dos seus cadros. Música experimental, con mistura de estilos como rock, pop ou clásico, con ruidos pouco habituais. Non tivo éxito, pero hoxe en día considerase un referente para a música pop e indie. Durante esa época, dos 60, un grupo de rapazas moi xóvenes que vivían en barrios pobres, masticaban chicle e decían palabrotas, formaron un grupo de Shangri-Las. O éxito durou uns poucos anos, pero chegaron a contar cun dos grandes da música funk, James Brown, que algúns de vos xa coñecedes. Grupos como este. Oasis, que é a música que escoitastedes antes cando nos demos a benvida. Nos anos 90, en Granada. O primeiro grupo importante foi Los Planetas. Gostan moito de roupa e de accesorios vintage. É dicir, antigos como gafas de pasta, camisas a cadros e vestidos que estiveron de moda fai máis de 40 anos. Ademais, os homes, ademais, adoitan levar barba e patillas pronunciadas, coñécense como hipsters. E agora imos falar do indie pop galego. Eladio e los seres queridos que son de Vigo e veñen de gañar hai uns días o premio Martín Codas na categoría musical indie pop. O
versión indie pop dunha canción moi galega, que entra a música. Pasar por Camariñas, pasei cantando. Vou pasar por Camariñas, pasei cantando. De Compostela e xa os coñecestes no concerto do Entroido. É o noso favorito. Eso sol, cégame, xa non quero volverme. Son un flan, aplástame, tenta poñer interés. Faime mal, pégame, ven bailar esa miña toxiquez. Sol, cégame, xa non quero volverme. Son un flan, aplástame, tenta poñer interés. Faime mal, pégame, ven bailar esa miña toxiquez. Afógame, aquí no fondo está se ver. Son un camerátame, hoxe teño ganas de roer. Faime mal, pégame, dame máis, bésame, ven bailar esa miña toxiquez. Afógame, aquí no fondo está se ven. Son un camerátame, hoxe teño ganas de roer. Faime mal, pégame, dame máis, bésame, ven bailar esa miña toxiquez. Iván Ferreiro, que é de Nigrán, en Pontevedra, é que canta o tema da serie de televisión Fariña. Que teño que facer para non ter que ir ao mar? O que teño que facer para non ter que ir ao mar? Para non ter que ir ao mar, para non ter que ir ao mar. O que teño que facer para non ter que ir ao mar? Xogar desde que e fariña pra amasar. Xogar desde que e fariña pra amasar. Fariña pra amasar, fariña pra amasar. Joel López, que nos anos 90 tivo o grupo musical Deluxe, que non o facían nada mal. Que non, que non, que non! Que no, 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 que no. Ya sé que quizá no es el momento, es el lugar.
Cunqueiro, o niño novo do vento, cantado por Xoel López, en versión indie pop. Por certo, o debuxo que ten o poema que vos dimos ao entrar, gañouno Damián, que fixemos un concurso na clase de debuxo para ver, o debuxo de quen iba no poema, e gañouno Damián. Cantade con nós! Sombra de sombra